Bos días, querido público. No mundo hai moitas nenas e moitos nenos, como a vos. Miles de millóns. E non hai dous peques que sexan iguales. Cada un e cada unha, a súa maneira, son únicos. Moitas nenas levan o cabelo longo e algunhas levan o curto. Tamén hai nenos co cabelo curto e nenos co cabelo longo. Hai nenos que bailan e nenas que corren, saltan e trepan. Hai nenos e nenas que levan pantalóns e nenas e nenos que adoran os vestidos. Moitas nenas se disfrazan de princesa ou de fada. Algúns nenos tamén. E hai nenas que se disfrazan de pirata ou de superhéroe, igual que moitos nenos. Que bonito que cada unha e cada un poda ser como é. Así que cada nena é nena ao seu xeito, e cada neno é neno ao seu xeito tamén. O que ides ver hoxe son tres historias. Tres historias protagonizadas por nenos e nenas, todos eles moi diferentes entre sí. Vouvolos presentar, antes de contar as súas historias. A primeira é Monstra, a rapaza máis grande do seu pobo. Tamén está Neno Azul, un rapaz moi curioso. E tamén coñeceremos a Cadradiño, un neno que o único que quere é xogar cos seus amigos os redondiños. Ímolos deixar que se marchen para que se preparen e participar nas historias que ides ver. Estades preparados? Sí ou non? Vale. Pois estade atento todo o mundo porque isto comeza así. Antes de nacer xa era diferente aos demais. Era peluda e os demais non. Monstra era grande e os demais eran pequenos. Sempre sorría con calquer cousa, pero os demais a súa boca pequena impedíallo. Vivía nun lugar onde todo o lugar era das mesmas cores. As árbores, as casas e ata a terra eran das mesmas cores. Cando xogaban ao escondite, Monstra sempre perdía. Quen panda? Veña, pando eu. Vale. Veña, escondedevos. 1, 2, 3, 4, 10. Vou. A ver. Ah! Véxote, Monstra. Véxote o cu. Veña, imos. E ao subirse ás árbores, como era moi grande, Monstra sempre caía. Ao chegar a noite, todos iban ás súas casas a dormir, pero Monstra na súa casa non cabía, así que dormía abrazada a ela. E soñaba con descubrir outros lugares. Ata que un día atreveuse a buscar outro lugar. Monstra unha viaxe emprendeu. Deixou as casas brancas e a todos os demais para ver sitios que tiñan outras cores. Monstra cruzou montañas en bicicleta. Atravesou nun barco. Atravesou o mar nun barco de papel. E ao chegar ao outro lado, puxo de chapeu. Recorreu un deserto, onde se dormía polo día e cantaba pola noite. E pasaron moitos días, e moitas noites, e moitos días, e moitas noites. E chegou a un lugar onde sempre saía o sol. Ás veces chovía, e tamén outras veces víase o arco da vella. Nese lugar coñeceu a moita xente, que todas eran moi diferentes.
A ver, estaba o becho Pelota, que en vez de andar, rodaba sen parar. Páxaro Amarelo, que podía voar e cantar. A Ra de Tres Ollos, que cando saltaba a todas partes ollaba. E Monstra, co seu corpo xigante, daba os mellores abrazos. Rían e xogaban todo o día, e pola noite nas súas casas dormían. Monstra quedou nese lugar e nunca parou de sorrir. Ficaron contentos e comeron pementos. Na seguinte historia, todo estaba azulmente preparado para a chegada de Brais. Este é Brais, un bebé moi pero requete moi azul. Cucu! Dende pequeno, a súa familia educouno como se educa aos nenos. Coches, espadas, quinch, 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 avións, corbatas, pantalóns, pelotas. Vedes, este era Brais, e todo azul. Mentres crecía, Brais escoitaba: «Xa é todo un home». «Que rapaz tan guapo!» «Os nenos non choran». «Xa tes moza». «Algún día atoparás a túa princesa Rosa», dicía a súa nai unha e outra vez. Vedes, Brais está moi pensativo. Dormido ou desperto, Brais imaxinaba princesas de todo tipo, pero todas lle parecían ou moi aburridas, ou moi traballadoras, ou moi delicadas, femininas, boas cociñeiras... Non. A Brais todas estas parecíanlle moi aburridas e moi rosas. Co tempo, Brais coñeceu a outros nenos, e todos eran tan azules como el. Vedes, aquí xogan a pelota. E as nenas eran tan rosa como a súa nai lle dixera. Rosa, rosa, super rosa. Cansado e aburrido, Brais comezouse a preguntar: como sería ser doutras cores? Como credes que sería ser doutras cores? E puxose a probar. Aquí é amarelo, vedes? E cociñando vólvese vermello. E morado, mentras baila. E verde, mentras cultiva unha plantiña. Pois parece que é moi divertido, verdade? Sí, é moi guai. Moito mellor que ser dunha soa cor. Pero súa nai estaba moi preocupada. «Así nunca atoparás a túa princesa Rosa», dicíalle. Brais está moi raro. Pero un día, mentres estaba sentado no parque... ¡Guau! ¡Cantas cores! Esa nena vai paseando un gatiño. Así que Brais vaille preguntar: «Como te chamas?» «Rosa». «Chámase Rosa, pero non é de cor rosa, é de moitas cores». Ela era todo o que el soñara. Feminina, delicada, boa cociñeira e traballadora. Era a rapaza dos seus soños e por riba era de cores. Imos! Co tempo, fixéronse grandes amigos. Camiñaban xuntos, paseaban,
pouco a pouco, as cores de Brais foron cada vez diferentes, doutras cores, e xuntos descubriron moitas cores, moitas e diferentes cores. Mirade, están xogando ao fútbol, e patinando, e cantas aventuras pasaban xuntos. Eran moi bons amigos. E ata os días grises, con choiva e tormenta. Eses días que parecen tristes, eran perfectos. Vedes? E aquí están xogando. E colorín colorado, este conto está contado.